Ola, eu son Lidia e hoxe vou a falar dun conto chamado Iridium. O autor é Francisco Castro Veloso. Naceu o 27 de outubro de 1966 en Vigo. Actualmente ten 57 anos. Ademais de Iridium, ten obras como A historia de Sara, Xoana, O cemiterio de barcos e moitos máis. Ten moitos premios. Un deles é o premio Frei Martín Sarmiento de Bacharelato e Adulto en 2016 por Tesa Tardez. Este conto contanos a historia dunha rapaza chamada Iris que cursa en primeiro de bacharelato. Tuvo un accidente e quedou cunha discapacidade. Seu pai sempre di que tuvo moi mala sorte. Estuvo en coma varios meses e cando despertou nada era igual, porque seu novio Chachu xa estaba con outra chamada Marta con H e ela tiña unha conta de Instagram no que era moi famoso polo corte de 6 ollos. Tiña un ollo de color verde e o outro azul. E cando empezou o colexio tamén empezou outro rapaz porque o expulsaran chamado Mario, que era moi raro, porque gustaba moito ler libros, pero tamén era moi trapalleiro. Sempre falaba coas súas profesoras e lle contaba os seus problemas. A súa mellor amiga, Ruth, falle unha festa polo seu regreso. Resulta que aí, pois, peléanse e se queres saber máis, terelo que ler. A min, o meu personaxe favorito é o pai de Iris, xa que sempre axuda en todo e sempre está aí para ela, aunque desde o accidente estaba máis atenta a ela por se acaso. A min gustou moito este libro e recoméndoulo. Adeus.